O resultado electoral en Vilanova deparou unha abultada vitoria do Partido Popular, pero iso non evita que o malestar da campaña continúe presente. Segundo contan os populares, a formación Renova Vilanova impugnou arredor de 5 votos na Xunta Electoral. Un feito que pro equipo de Gonzalo Durán demostra o mal perder da nova formación. Nada, que nos acabamos de enterar que o grupo político Renova está intentando impugnar pois os votos nulos, os votos en blanco, está intentando, bueno, pois o mal perder que teñen este grupo político, pois está o que non conseguiron nas urnas, están intentando conseguindo no despacho, non? Gonzalo Durán advertiu que levaba toda a campaña electoral aguantando insultos e mentiras contra a súa persoa e que esta impugnación de Renova Vilanova demostra que o seu discurso era todo unha mentira. A la gente que de buena fe engañada, porque se ha ido por las casas diciendo que era igual votar a mi hermano que votarme a mí. Se le ha mentido a la gente. A la gente esa engañada, que no se preocupen, que nosotros gobernamos para todos, que no vuelvan a caer en el error de dejarse engañar de una persona que solo la mueve el rencor. Entonces, es una desgracia que algunos tenemos que sufrir, pero no tiene por qué sufrir el pueblo de Vilanova. Ni la vergüenza de que ahora mismo esté haciendo el ridículo, como ha hecho durante toda la campaña, el ridículo en la Junta Electoral de zona. O rexedor foi máis alá e cargou contra o seu irmán por volver á política só por disputas persoais. Porque lo que está haciendo con un resultado de 12, 3, 1, 1, que vas a reclamar cuatro votos nulos perdiendo toda la mañana? ¿Qué va a reclamar? ¿Qué pretende? Es simplemente el odio y la falta de aceptación democrática de un resultado que lo ha retirado de la vida política. Es un cadáver político. Gonzalo Durán lembra a José Juan que foi expulsado do Partido Popular e aconséllalle deixar a política.